Grandísimo Xoan, por favor, qué gran versión de Monólogo do Vello Traballador. Estamos todos impresionados. Estábamos aí detrás dicindo, mi madriña, pero qué tremendo tema. Se marcou un home de moda aquí onde o tedes, aparte de músico, actor, capaz de atravesar as nosas pantallas con éxitos como Antes de Nós, series como Élite, como Respira. A verdade é que eres unha sensación musical do momento, por non dicir, máis importante de todo, que boísima xente, porque é o meu amigo Seino de boa tinta e iso é o máis importante. Xoan, para unha persoa como a ti, que está a comezar no mundo da música, bueno, que conexión hai coa música de Pucho Boedo? Porque estamos a dicir que é interxeracional completamente, non? Sí, totalmente. Eu os Tamara escoitaba no coche con meus pais cando íamos de viaxe moitas veces. Bueno, o Monólogo do Traballador pois me gustoume especialmente porque é unha letra como moi comprometida, pero molábame darlle como esa revisita a algo como históricamente difícil no que o traballador pois se emancipa e celebra que xa está libre. Entonces, bueno, por iso fixemos esta versión así un pouco pop. De alguma maneira senteste identificado ca letra de Monólogo do Vello Traballador? Bueno, síntome identificado porque me parece un poema precioso, pero quen non é traballador hoxe en día? Cantas veces hai que, bueno, poñer aí as cousas sobre a mesa e seguir para diante, non? Ou seja que sí. De alguma maneira, bueno, sintes unha conexión especial con Pucho Boedo? Encántame a súa voz. Pareceme que é un grandísimo cantante, o mellor da nosa historia, ou seja que sí. Pois a seguir os pasos do grandísimo Pucho, pero a verdade é que tendo artistazos da talla do Xoan, bueno, a verdade é que temos moita esperanza e moita fe no presente e no futuro da nosa música galega, así que un aplauso fortísimo para el. Moitísimas grazas. Grandísimas.